No apartado de mocións, o momento máis tenso viviuse cando tocou falar das obras de urbanización da cidade Xardín. O BNG pedirá a comparecencia do edil Camilo González para que explicase o atraso no remate dos traballos. O nacionalista acusouno de adxudicar a dedo as obras, facéndoas en varias fases para evitar ter que ir a un concurso. E esta é a situación que nos leva precisamente a denunciar algo como isto, agravado e paralelamente o que é o abuso de poder de quen desde logo só entende e exerce o poder como un auténtico cacique e un miserable político. Claro, que vostede. Palabras que non foron contestadas polo edil, senón por Crespo. Señor Vilariño, Camilo é unha persona digna. O gaña vostede teña unha trayectoria tan brillante como a de nesta casa. Leva 30 anos en democracia, nunca estuvo con Franco. Xusto a acabar Franco veu Camilo. E creo que a valoración de que os veciños teñen de Camilo é francamente positiva, por tanto están as antípodas dos calificativos que vostede lle impuso. O alcalde defendeuse tamén asegurando que as obras de Cidade Xardín foron incluídas no Plan E, polo que o propio Ministerio de Fomento lle aconsellou non convocar concurso para axilizar os trámites.